Chamín está en festas e si levaban 10 anos sen celebrar a súa festa de San Xoán, ata que un grupo de rapazada dixo que eso non podía ser. É o segundo ano desde que a recuperaron e hoxe imos acompañalos. A ver por aquí, sodes de Chamín ou vides á festa? Vides á festa? Sodes as dúas cousas. Como se presenta? Parece que ben, a ver que tal. Segundo ano, e eu penso que no segundo podese mellorar o primeiro. Eu creo que melloramos bastante. Creo que atopei unha das mozas da Comisión de Festas. Dixeronme que era a rapazada de entre 20 e 30 anos. Sí, pero eu teño 84. Como están os veciños? Están contentes ou non están contentos? Contentísimos. Unha maravilla. Pero despois vai ir á verbena? Eu vivo aquí, xa vexo desde a casa. Ten que ter festas, sí ou sí. A ver, que xa topei por aquí a comisión. Moi buenas, comisión. Buenas. A ver, como están eses ánimos. Moi a tope. Ai, que se note. Porque cantos anos levaba Chamín sen festas? Polo menos. 10 anos, non? 10 anos, polo menos. En que momento este grupo de rapazada dixo isto non pode pasar? O San Xoán de Chamín non pode quedar sen festa? Bueno, a verdade que foi un pouco idea do outro membro da comisión que agora non puido estar. Se chama Isa e reunimos un pouco a todos e estamos aquí. O ano pasado foi un éxito, por eso estamos aquí, segundo ano consecutivo. Que vos di a xente? Pois a verdade está bastante contenta a xente. Son super agradecidos con nós, en todo momento a axuda que necesitemos están aí. Son de Chamín ou veñen á festa? Eu viño á festa. Usted ven á festa? Vamos á festa. Vai ser unha festa grande. Vai ser unha festa bonita? Grande. Eu viño á festa. Tamén? Sí. Pero esta festa é mundial. Home, claro. E tamén vas ir comer por aí polas casas Home, claro, á casa de miña tía. Miña nai é daqui. Non me digas que é a dos Callos. No, pero a dos Callos tamén é parienta, tamén tocamos Tamén, na tal, familia. pero estades todos aquí estamos todos emparentados. Non hai festa en Galicia que se prece que non teña unha boa papatoria. A ver se Chusa ten xa posta potolume. A ver, pero eu xa quedo aquí na piscina. Dadille un aplauso a Chusa, Dios mío. Chusa. Botame aí, eu son a reporteira papadeira. Dicíanme que non é solo a verbena, sino que é parte da vosa historia, non? O que se recuperou. Sí, aquí na nosa casa tuveron todos na comisión. Desde os máis velhos aos máis novos. Estame mirando toda a comisión. Que presión. Iba a decir unha palabrota que non se pode. É porque... Tan caralludos.